Bueno, boas tardes a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria que se celebra no día de hoxe. E, empezamos polo primeiro punto da orden do día, que é a aprobación da acta anterior. Unha cousa, señor. Presentei un script. Non sei se temos cortado. Comentarámoslo despois. No, pero para retirar o punto do orden do día. O punto número 4. Non sei. Os puntos da orde do día Sí. que... non o vamos a retirar, Vale, bueno, pues nada, pido que se dé constancia. Non o vamos a retirar. Cando chega o seu momento, antes a palabra, de feito, Vale. empezamos polo punto número 1 da orde do día, que é a aprobación da acta anterior, que é da fecha do 31 de xullo de 2025. Non sei se hai algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista, algunha aclaración ou observación por parte de Somos, algunha aclaración por parte do BNG. Pasamos a votar o punto número 1 da orde do día, que sería a aprobación da acta anterior, como dicía antes, do 31 de xullo de 2025 en sesión extraordinaria. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería permuta de terreo en Amieira a Regueira, Concello de Ribadumia. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois traese neste punto da orden do día o inicio do expediente dunha permuta de terreos entre un terreno de titularidade municipal e un terreno de titularidade privada. E antes de dar comenzo a explicación un pouco do punto, comentar que Sergio Soutelo, en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia, presenta un escrito con unhas propostas relativas a esta permuta, que por comentar así un pouco por encima, veñen a decir que non se inicia o proceso de permuta hasta que este rematado o proceso de concentración parcelaria, que se contacte con todos os lindeiros das fincas propiedade do Concello co obxectivo de coñecer o seu posible interés nesta parcela para buscar pois, o mellor outra permuta que poida ser máis interesante para o Concello e, pois, entre outros extremos, por exemplo, propoñer ao propietario co que se pretende esta permuta, unha vez solucionado o anterior e con garantías de que ningún lindeiro máis ten interés nesa parcela e tamén de que se dé o trato igualitario a todos cos lindeiros con un contrato temporal de arrendamento da finca, propiedade do Concello, vinculado a poder realizar permuta cando existan todas as garantías. Entendemos que non tanto pola parte municipal como pola parte privada. Entonces entendemos que o expediente está en condicións de empezar a ser tramitado. Como comentaba, trátase dunha permuta entre unha parcela de titularidade municipal ubicada no lugar de Amieira, no Concello de Ribadumia, e unha parcela de titularidade privada que está ubicada no entorno das instalacións do punto limpio de Ribadumia, no polígono 15, parcela 1019, pertencente á concentración parcelaria de Lois Montes de Ribadumia. Tal como se indica na proposta tanto na proposta de inicio do expediente como no informe técnico, donde hai unha valoración, donde aparece recollida a idoneidade desa permuta porque ao Concello lle interesa pois, acumular unha superficie, unha masa no entorno das instalacións municipais, como pode ser, como decía antes, tanto o punto limpio como as instalacións deportivas que temos ali. Surxeu oportunidades con este particular en concreto desta permuta. As valoracións son as que se recollen por parte do Concello municipal no expediente que acompaña no informe que acompaña o expediente, donde se fai ademais un cálculo de valores, de unha xustificación económica e unha xustificación da permuta. Unha aclaración, observación por parte do PSOE, Javier. Perdón. Nada, simplemente decir, preguntar que entendemos que se está, o que as parcelas que se van a permutar están en función do marco da concentración parcelaria, en función do que xa está atribuído. Entendemos que sí, que xa é un pouco o que dixo agora a portavoz. Reafirmar, é dicir, que isto é así con rotundidade.
Sería interesante, simplemente como aportación, que non sei se se menciona porque eu non o vin na documentación, remitirlle ese acordo á Consellería de Medio Rural e a concentración parcelaria para posibles evitar posibles malentendidos no futuro, que entendo que o ides a facer, a pregunta é se o ides a facer. Sí, sí. Vale, nada máis. Algunha aclaración ou observación por parte do BNG? Algunha aclaración ou observación por parte de Somos? Sí. Nada, decir que non estamos en contra da permuta. Si é certo que, bueno, a nosa proposta buscaba simplemente, se cabe máis seguridade xurídica, planificación e transparencia, que sempre é positivo e prudente, pero nada máis, non vamos a votar en contra. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que sería permuta de terreo en Amieira a Regueira e Concello de Ribadumia. Votos a favor? Pasamos ao punto... Espera, que debe ser si se abstén, non? Sí, Abstencións. unha abstención. Non sei se queres comentar o micro. No, ya está. Votos a favor con una abstención. 6 a favor, o sea, 12 a favor e unha 11 a abstención. favor y una abstención. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que sería unha moción de Somos Ribadumia relativo ao conflito de Gaza, retirada da bandeira da Unión Europea. Ten a palabra o concelleiro de Somos. Moción. Exposición de motivos. Tal e como afirma no seu manifesto urxente por Gaza a Axón de Nacións Unidas para os Refuxiados Palestinos en Oriente Próximo, a UNED, Fondo de Nacións Unidas para a Infancia e as ONGs de Children, Médicos Sen Fronteiras, Oxfam Intermón e o Movemento pola Paz, en menos de 2 anos, máis de 56.000 persoas palestinas foron asasinadas polo exército de Israel en territorio gazatí. Máis de 18.000 nenos e nenas, máis de 127.000 persoas foron feridas, moitas delas con amputacións, queimaduras, mutilacións e traumas imposibles de curar. Despois dos ataques cometidos por Hamas o 7 de outubro de 2023, con 1.200 persoas mortas e tomando alrededor de 250 reféns, Gaza tense convertido no escenario de sufrimento humano máis insoportable do noso tempo, transformado en símbolo brutal de dor. Segundo o citado manifesto, prácticamente toda a poboación gazatí vive desprazada e asediada sen un lugar seguro onde refuxiarse. Máis da metade son nenos e nenas. Como consecuencia do asedio total imposto polas autoridades israelís dende o 2 de marzo deste ano, o 100% dos habitantes de Gaza corre agora risco de padecer fame. En palabras de Nacións Unidas, máis de medio millón de persoas están en fase 5 de fame catastrófica, dúcias delas morreron xa e seguirán morrendo se o goberno de Israel non permita a entrada de axuda humanitaria masiva. A protección e asistencias especiais que o dereito internacional humanitario outorga á infancia e que constituye unha obriga legal por as partes en conflito non se compre. Asasinados ou mutilados, cerrados pola fame e o medo, nenos e nenas están sendo afectados de forma desproporcionada por este conflito. Máis de 41.000 perderon a un ou a ambos dos seus proxenitores. O impacto é tan profundo que hai necesario acuñar un novo termo para describir a aqueles que sobreviven, nenos e nenas feridos sen familiares supervivientes. Os ataques contra a poboación civil, a destrucción da infraestructura esenciais, a obstrucción sistemática da acción humanitaria, a privatización da auga e da comida, así como o desplazamento forzoso constitúe graves violacións do dereito internacional humanitario. O sistema de saúde gazatí colapsou. Case todos os hospitais da franxa están danados ou foron destruídos. A atención médica está sendo sistemáticamente atacada en toda Gaza. Quen sobrevive aos bombardeos morre por falta de cuidados básicos. Os equipos médicos humanitarios vense obrigados a curar feridas sen analxésicos e a racionar medicamentos esenciais. Nos quirófanos teñen que operar sen electricidade. Segundo o sinalado de manifesto urxente por Gaza, a esta devastación sumas un modelo de axuda imposto polo goberno de Israel que exclúe os principios humanitarios, as axencias de Nacións Unidas e as principais organizacións humanitarias internacionais. Un modelo que, lonxe de aliviar o sofrimento, perpetuou, violando os principios fundamentais da neutralidade, imparcialidade e independencia.
Non é un sistema de axuda humanitaria, é a militarización da axuda contra unha poboación famenta. Facilita desplazamentos forzosos, bloquea o socorro vital e consolida o castigo colectivo como arma de sometemento. Nos últimos días foron asasinados máis de 500 personas e máis de 4.000 foron feridas nos postos de axuda militarizados como consecuencia dos disparos do exército israelí. Mentres toneladas de alimentos, medicinas, material sanitario permanecen retidos ao outro lado da fronteira a escasos kilómetros de quen precisa con desesperación. Non podemos permitir a indiferencia, a complicidade ante este xenocidio. Non podemos aceptar que os gobernos europeos e a Unión Europea siga observando en silencio mentres unha poboación inteira masacrada se desvanece baixo as bombas, os escrombos e a inacción e o abandono. Cabe lembrar que o artículo 2 do Acordo da Asociación Unión Europea-Israel establece o seguinte: o respeto aos dereitos humanos e aos principios democráticos constitúen un esencial do presente acordo. Cantas miles de nenos e nenas máis deben morrer para que os gobernos europeos e a Unión Europea actúen? Por todo o anterior exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal de Ribadumia a adopción dos seguintes acordos. A Corporación do Concello de Ribadumia condena o xenocidio cometido polo Estado de Israel contra a poboación palestina de Gaza. A Corporación do Concello de Ribadumia declara ao primeiro ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, persona non grata. A Corporación do Concello de Ribadumia insta ao Goberno de España a deter calquera compra ou venda de armamento a Israel e a romper relacións diplomáticas con ese Estado mentre siga perpetuando o xenocidio contra a poboación palestina en Gaza. E o Concello de Ribadumia retirará a bandeira da Unión Europea da entrada do Concello mentres non condene con rotundidade o xenocidio que está sometendo Israel en Gaza e non suspenda o acordo de asociación con este Estado. A maiores desto, dar as gracias ao goberno local por traer a moción, tamén dar as gracias aos partidos que vayan a votar a favor desta moción. En caso contrario, os partidos que voten en contra desta moción están votando a favor do silencio, e cando se cala diante dun xenocidio convértese en cómplice. Isto é o que está en xogo aquí, ou nos poñemos do lado dos dereitos humanos ou do lado da inacción e da barbarie. É moi cómodo dicir que isto non é competencia municipal, pero si é competencia municipal dar exemplo, educar en valores e mostrar solidaridade e dicir claramente que a Ribadumia non aceptamos crimes contra a humanidade. Se os nosos nenos e nenas merecen protección, tamén os de Gaza. A retirada da bandeira europea non é un capricho, é un aviso político e simbólico á Unión Europea para que cumpra as súas propias normas. Se calquer partido vota en contra, está a dicir que a bandeira vale máis que as vidas humanas. E esa é a mensaxe que lle daban a trasladar á veciñanza. No caso da abstención, a abstención pode parecer unha postura neutra, pero a neutralidade non cabe neste caso. Ou se está co dereito internacional e cos dereitos humanos, ou se está co silencio e coa complicidade. Dicir que se abstén é dicir á veciñanza de Ribadumia que lles dá igual que 18.000 nenos e nenas foron asasinados en Gaza. É poñerse de perfil diante dun xenocidio recoñecido polas Nacións Unidas e denunciado polas principais ONGs do mundo. O noso Concello non ten tanques nin diplomáticos, pero si ten voz. E cando a corporación fala en nome de toda a veciñanza. O silencio nunca foi unha postura inocente, é sempre un posicionamento a favor do máis forte. E remato dicindo que, esta moción non ven a buscar dividir, senón sumar, e a violencia en Gaza é tan brutal que deberá unirnos a todos. Non é unha cuestión de dereitas nin de izquierdas, é unha cuestión de humanidade. Nada máis, gracias. Ten a palabra a concelleira Marri. Bueno. Moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, pois o concelleiro de Somos acaba de facer agora unha exposición de motivos que efectivamente retrata toda a barbarie e a crueldade que se está ahora mismo vivindo na franxa de Gaza, en Oriente Próximo. Vale. Con isto, evidentemente, porque retrata a realidade e ademais aportades datos, pois estamos de acordo. Lamentablemente, todos estes párrafos que traedes aquí, pois efectivamente reflexan unha realidade crudísima e terrible. E a continuación,
pois facedes unha exposición na que propoñedes ao Pleno da Corporación Municipal de Ribadumia a adopción dunha serie de acordos. E unha vez acabaches de ler estes acordos, pois ti mismo xa te dedicaches a asociar ou identificar determinadas posturas ante esta moción, no caso de que se absteñan, no caso de que voten a favor, no caso de que apoyen, que me parece que son evidentemente bastante subxectivas e bastante insoportables, desafortunadas ademais, faltas ademais bastante o que é o dereito de liberdade de expresión de todos os grupos que estamos aquí na corporación, porque xa presuposti que se adoptamos unha postura ou outra vamos a ser dunha maneira mellor ou peor. Estás moi equivocado, Sergio, pero moi, moi, moi equivocado. Desde logo, este equipo de goberno, non sei se os demais grupos políticos, neste caso o Bloque e o PSOE, van a admitir semejantes acusacións desafortunadas e que nos etiquetes de determinada maneira según o que pensemos, antes, ademais de oír os razonamentos e o que che temos que dicir a estes acordos que propós. O primeiro deles, que dice que a Corporación do Concello de Ribadumia condene o xenocidio cometido polo Estado de Israel contra a poboación palestina de Gaza. Desde logo, o Grupo do Partido Popular, este equipo de goberno, condena e rexeita de forma clara e total o xenocidio que se está a cometer en Gaza coa poboación palestina e, como non, tamén o xenocidio e as matanzas e as barbaries que se están a cometer en outros estados, en outros países, porque hoxe traes aquí, ou se trae aquí, porque, por desgracia, bueno, eu creo que o que é en cifras, pois, ahora mismo, en canto a mortos, feridos e devastación e demais, este conflito de Gaza creo que bate todos os récords, pero non podemos esquecer que no mundo, ahora mismo, hai moitos conflitos armados tamén entre países e conflitos de guerras civís en países en concreto, dentro de determinados países. Entón, aí estamos de acordo, completamente, en rexeitar a política que se está facendo ahora mismo, tanto por parte de Israel, como os ataques que no seu día cometeu Hamas contra o Estado de Israel. A continuación propós que a Corporación do Concello de Ribadumia declare ao primeiro ministro de Israel, Benjamín, por certo se pronuncia Netanyahu, persona non grata. E ante isto temos que decir o seguinte, vamos a ver, Sergio, ti sabes o que significa declarar a alguén persona non grata? O sabes? Sí. Digo que cando traes aquí na moción e o propós, supoño que saberás o que significa e que consecuencias ten. Me podes explicar, por favor? Porque a mellor é que o meu concepto ou o concepto real desta declaración igual non coincide co que ti ou que vos tendes. Pero a ver, a cuestión é, estades a favor da moción? Non, estades a favor. perdona. Cando ti escribes algo nunha moción, me imagino que saberás o que significa. Por suposto Porque que sí. senón é que estás pecando de moi ignorante e moi atrevido. Entonces, ti sabes que declarar persona non grata a alguén, e digoche unha cousa, non é só que non sea grata, sino que podería haber un montón de adxetivos calificativos terribles para aplicarlle a este personaje, a todo o seu goberno e a moitos outros personajes. Pero que isto de declarar persona non grata a alguén é algo que se utiliza máis ben en ámbitos diplomáticos, entre países, cando se unha persoa visita o teu país, evidentemente, é unha persoa que non é ben recibida. Eso significa ser persoa non grata, entre outras cousas. E aparte hai que dicirche tamén, e perdón, que o vosso grupo peca bastante de ignorante porque descoñece que a declaración de alguén como persoa non grata non é competencia das administracións locais. Poderíamos estar incluso incurrindo nunha ilegalidade. E non por falta de condenarse che digo a esta persona. Pero formalmente, os concellos e as administracións locais non teñen competencia para isto. E se queres datos,
que os vou aclarar eu, é que recentemente se deu un caso parecido na illa de Lanzarote, cando o Partido Popular pois se propuxo ao Cabildo de Lanzarote declarar persona non grata ao presidente do goberno Pedro Sánchez. E tuveron que recuar, pero bueno, alá cada un coas súas consecuencias, que todos cometemos erros, sea dunha ideoloxía ou sea de outra. E pediu, neste caso, o Partido Socialista, que é o que está ali gobernando, pediu un informe xurídico, e en dito informe se di, ademais, que a lei reguladora de bases de réximen local ni ningunha outra norma otorgan esa facultade aos órganos municipales. Polo tanto, evidentemente, pedimos que isto, que non é competencia municipal, se retire da moción. Xa che digo, non por non condenar a esta persona, pero evidentemente se ti ou calquera estamos de acordo co primeiro punto, no cal aprobamos un rexeitamento da política que está facendo o goberno de Israel está encabezado por esta persona. Polo tanto, esa condena e ese rexeitamento queda implícito xa no punto primeiro. Ben, despois traes como terceiro acordo que a Corporación do Concello de Ribadumia inste ao Goberno de España a deter calquera compra ou venda de armamento a Israel e romper relacións diplomáticas con ese Estado mentras siga perpetuado o xenocidio contra a poboación palestina de Gaza. Vamos a ver, o goberno municipal, calquera goberno municipal, tampouco ten competencias para decidir a política exterior que ten que facer o goberno de España. Eso se decide en dous foros que son o Congreso dos Deputados e o Senado. E o goberno de España, ademais, Sergio, está formado polo grupo de Podemos, que creo que é algo bastante afín ao que é o voso partido. Polo tanto, aí, si queredes, aí sí que tendes voz, e sí que lle podes transmitir aos vosos colegas de Podemos que lle insten ao goberno de España, ao ministro de Asuntos Exteriores e ao presidente do goberno, que aí sí que é onde hai que debatilo, a que deteña, se é que o sigue facendo, a compra e a venda deste tipo de armas e calquera tipo de relación co Estado de Israel. Aí sí é que é onde hai que debatir. E aí están representados todos os partidos políticos que representan a todos os españois. E ese é o foro onde realmente hai que debatir esta cuestión. Non no pleno do Concello de Ribadumia, que non temos capacidade de decisión sobre a política exterior do noso país. Pero en cambio... Perdona, estou falando e creo que non te interrumpín cando ti falaches. E espero non ter que interrumpirte tampouco. Por lo tanto, rógoche que me respetes o turno de palabra. Por outro lado, instas tamén a que o Concello de Ribadumia retire a bandeira da Unión Europea da entrada da Casa Consistorial mentres a Unión Europea non condene con rotundidade o xenocidio cometido por Israel en Gaza e non suspenda o acordo de asociación con ese Estado. Vamos a ver. Europa é algo máis que política exterior tamén. Que ao mellor hai que dar un tirón de orellas á Unión Europea? Pois posiblemente. Pero tamén hai que ter en contra outras cuestións. E é que a Unión Europea naceu cunha finalidade. Ao longo da historia destes últimos anos se foron incorporando determinados países e ainda hai algúns que están tamén solicitando entrar a formar parte da Unión Europea. Por algo será. Porque a Unión Europea nestes momentos precisamente o que non pode estar é con divisións internas. Vale. A Unión Europea o que ten que facer ahora mesmo é mostrar fortaleza. Por qué? Porque como sigamos así e entonces empezamos a poñer e quitar banderitas entre nós, mal vamos, o que pode ocurrir é que, mira, a Unión Europea pouco lle vai a quedar, porque nos están intentando fagocitar polo oeste e polo leste. Véxase Trump e véxase Putin. Aquí estamos falando xa de algo que quizás se nos escapa a nós, que é, bueno,
de política a nivel mundial, de geopolítica, pero sí que isto é unha realidade. Non é momento ahora mismo de divisións internas, sí que é momento, ao mellor, de facer críticas, vale? E de instar a Unión Europea, efectivamente, a que sexa, ao mellor, un pouquiño máis dura, pero tamén hai dous foros dentro da Unión Europea onde están representados, un é o Consello Europeo e o outro é o Consello de Política Exterior, nun vai o presidente do goberno, no outro vai o ministro de Asuntos Exteriores, e ali tamén é onde se debate e decide a política exterior da Unión Europea. Polo tanto, Europa é moito máis. Europa tamén é financiación para unha chea de proxectos que viñeron ao longo destes anos, para o desarrollo regional e urbano, para o empleo e a inclusión social, para a agricultura e o desarrollo rural, para os asuntos marítimos e pesca, para a investigación e innovación, e tamén para a axuda humanitaria. E con respecto a isto de axuda humanitaria, decir que, bueno, tanto como que garda silencio é cómplice, ao mellor pareceme un pouco igual exagerado. Porque gardar silencio non gardou e as mans quedas tampouco as tivo. Porque che leo datos, se destinaron máis de 450 millóns de euros de axuda humanitaria a Gaza desde o ano 2023. Máis de 4.700 toneladas de suministros humanitarios a través da ponte aéreo humanitario dende 2023. Máis de 2.200 millóns de euros de axuda humanitaria para contribuir a satisfacer as súas necesidades básicas dende o ano 2000. Sí que é certo que hai un problema, e é o bloqueo desta axuda humanitaria. Eso sí que é un problema. Polo tanto, rexeitamento da masacre que se está cometendo en Gaza, total. Tirón de orellas á Unión Europea, pois tamén. Pero Europa tamén. Porque non é momento, xa che digo, ahora mismo, de amosar divisións internas. Por outro lado, eu creo, ademais, ou nós creemos este equipo de goberno, que un drama como o que se está vivindo ahora mismo en Palestina, en eso creo que algo comentaches ti, que hasta aí tamén podemos estar de acordo, non debe de estar politizado nin tinxido de tintes políticos. O drama, a guerra, as mortes, non entenden de política. E entón, desde este equipo de goberno, o que queremos é propoñer que lle deamos un exemplo á nosa cidadanía e á nosa veciñanza e amosemos unión para condenar este drama, máis alá de bandeiras e de persoas non gratas. E o que sí que nos corresponde a nós, eso sí que é competencia municipal, que é o que se estuvo facendo durante estas últimas semanas e meses en moitas institucións, tanto públicas como privadas, é facer unha declaración institucional, pero esta declaración institucional debería de ser consensuada e asinada por todos os grupos políticos desta corporación antes de traela a pleno. E iso é o que queremos propoñer. Que nos xuntemos, que decidamos os termos desta declaración. Nos creemos que é importante, pero estamos abertos, por suposto, a suxestións e a propostas, que se recollan cuestións como a condena enérxica a todos os ataques contra a poboación civil do Estado de Israel e do pobo de Palestina. A mostrar a nosa solidariedade, precisamente, con todas as víctimas desta masacre. Solicitar o cese inmediato da violencia indiscriminada contra a poboación civil, tanto por parte do Estado de Israel como a do grupo de Hamas. Facer un chamamento para que calquera acto se realice dentro do marco do dereito internacional e sen afectar a poboación civil. Instar ao Goberno de España e a Unión Europea a activar todos os mecanismos diplomáticos que estean nas súas mans para evitar unha escalada, se cabe aínda maior, deste conflito que está levando á perda de miles e miles de vidas. Instar as partes a garantizar o acceso e a atención sanitaria, así como a axuda humanitaria,
para esta poboación. Convidar á comunidade internacional a traballar por facer efectiva dita solución destes dous estados conforme o dereito internacional e as resolucións de Nacións Unidas. Apoiar as declaracións do secretario xeral da ONU, Antonio Guterres, referentes a clarísimas violacións do dereito internacional humanitario que se están perpetrando na Franxa de Gaza. E dar tamén o noso apoio ás institucións e ONGs que están traballando en pro dos dereitos humanos e en pro de facilitarlle axuda a esta poboación. E ti mesmo nomeabas na exposición de motivos unha serie de ONGs que son entre os refuxiados palestinos, perdón, a Axencia de Nacións Unidas para os Refuxiados Palestinos en Oriente Próximo, a UNICEF, co seu Fondo de Nacións Unidas para a Infancia e, en concreto, a 4 ONGs que son Save the Children, Médicos Sen Fronteiras, Oxfam, Intermón e o Movemento pola Paz. E non estaría máis, e penso que sería algo tamén como aportar un grán de area mínimo, pero que todos nos puxéramos de acordo tamén para que neste próximo pleno as percepcións por asistencia que vamos a cobrar cada un dos concelleiros se adiquen a estas ONGs, a estas organizacións que están traballando en pro da paz e dos dereitos humanos en Palestina. E tamén sería ben dar traslado, por suposto, desa declaración, que xa che digo, este é un borrador, pero creo que estes puntos eu penso que todos máis ou menos estamos de acordo con eles, tanto ao Ministerio de Asuntos Exteriores como ao Consello Europeo, ao Consello da Unión Europea, que ali precisamente é donde se establece e se desenvolve a política exterior da Unión Europea e de todos os países que formamos parte dela. Polo tanto, digo, rexeitamento por parte deste grupo político e deste equipo de goberno total a masacre e o xenocidio de Gaza. Total. E a adopción de este compromiso por parte de todos de facer unha declaración institucional na que fagamos constar este rexeitamento que sea consensuada e asinada por todos os grupos políticos. Como comprenderás, se a moción se mantén tal e como está con eses 4 puntos, este equipo de goberno vai a votar en contra de eso que ti traes, deses acordos. Non da exposición de motivos que estamos totalmente de acordo. E o que anunciamos xa é que nos vamos a traer unha moción ao próximo pleno para aprobar esta declaración institucional. E nos gustaría e pedimos, e creo que sería un exemplo de unión diante de todos os nosos veciños e veciñas, que fora consensuada, que a asináramos todos, que así se trouxera a pleno e que viran que en este tipo de cuestións, como este drama, non hai cores políticas. E pola nosa parte, de momento, creo que nada máis. Gracias, Mar. Alguna aclaración, observación por parte do PSOE? Sí, moi brevemente, simplemente que afecta a moción en sí, no punto terceiro aclarar que quen lea o punto pode verse confundido que o goberno de España xa está cancelando contratos, xa leva desde o 2024 cancelando contratos con Israel. Este ano sigue o facendo, vai a seguir por esa liña, porque a parte xo está anunciado, o único que non está facendo é cancelando aqueles que poidan afectar a seguridade do noso Estado. Por o demais, que se dixeron aquí moitas cousas, incluso cousas que non é que non competan á política local, que a veces está ben tamén falar de cousas que non son locais nos plenos municipais, pero moitas delas creo que poden levar a confusión. Poder legislativo e executivo creo que está un pouco mal explicado, como expuxo a portavoz do Partido Popular. A política exterior leva a cabo o goberno, non o Senado, e Podemos non está dentro do goberno de coalición. O goberno de coalición está formado por Sumar e polo PSOE. Eso é un dato que debemos saber todos xa desde fai 2 anos. Por outro lado, a frase de a morte non entende de política é certa, pode ser, ou non o sei, pero sí o que sí é certo é que a política pode evitar mortes. Por o demais, votaremos a favor.
Algunha aclaración ou observación por parte do BNG? Sí, dende o BNG vamos a votar a favor desta moción. Nos temos moi claro que o conflicto de Gaza é algo que leva ocorrendo décadas. O Occidente leva décadas mirando hacia outro lado, cada vez vai a máis, agora xa está sendo un xenocidio en toda regla. Non podemos permitir que isto siga ocorrendo e calquer mínimo acto que calquera faga a nivel personal, a nivel político, a nivel municipal, a calquer nivel da nosa vida, é plantar cara e dicir no, nós estamos en contra desto. E logo un pequeno detalle, no, que decía Mar, que non é momento de mostrar división na Unión Europea. Nos creemos que de quitar a bandeira non sería xa tanto como un acto de división, sería como un petar na mesa, tirar tirón de orellas, un acto reivindicativo de creemos que o estades facendo mal, correxide, por favor. Porque non se pode permitir un xenocidio. Porque non, se todos miramos atrás na historia e pensamos o que pasou en Alemania cos nazis, todos nos escandalizamos. Está ocorrendo ahora en Gaza e o Occidente mira para outro lado que comigo non va. Eso non pode ser. Entonces nos votamos a favor porque calquer acto que podamos facer hai que facelo para reivindicar que estamos completamente en contra do que está ocorrendo lá. Aclaración, Mar. Non sei se Sergio ahora quere intervir. Nada, creo que tanto o PSOE como o BNG recolleron perfectamente a réplica que che iba a decir e creo que isto non é, xa dixen ao principio, isto non é para dividir, isto é para sumar. De aí ao que digades vos, pois bueno, é cousa vos. Bueno, nos creo que deixamos moi clara a nosa postura con respecto a isto, evidentemente. E como tamén estamos a favor de que isto sume, eu penso que para vos igual considerades que quitar a bandeira de Europa da fachada do Concello é como un acto de reivindicación. Nos entendemos que, e ademais nos reafirmamos, como corporación, facer unha declaración institucional tamén é un acto de reivindicación. Polo tanto, seguimos mantendo a nosa postura de que a vamos a traer ao seguinte pleno. Entonces, vos, si queredes adherirvos, pois vos adherides, e se non, bueno, pois, evidentemente, tenes liberdade para facelo. Polo tanto, bueno, en cuestións, non sei se me entendiches mal ou a mellor me expliquei mal. Decía que os foros onde se debaten é, por un lado, onde se decide eso no Congreso, que é o que ten o poder executivo, e despois isto é ratificado no Senado. Perdón, no legislativo, vale. E é ratificado no Senado. Vale, entón, eso, nos imos a votar en contra, non porque non esteamos de acordo con toda a exposición de motivos que relatas, pero precisamente esos 3 puntos explicamos o motivo polo cal non estamos de acordo e fixemos unha proposta de incluir outro punto que ti, como o voso grupo, como é o que trae esta moción a pleno, estades na vosa condición de aceptalo ou rexeitalo. E sin máis, eso, creo que quede moi clara a nosa postura e por que votamos en contra desos 3 puntos. Nunca en contra do rexeitamento do conflito de Gaza, nin de toda a exposición de motivos que fixeches. E ademais iso, no próximo pleno traeremos esa declaración institucional, antes vos chamaremos para ver se a queredes asinar e pensamos que aí sí que temos dándolle traslado isto ás institucións que competan, sí que podemos amosar o noso sentir e o noso rexeitamento dunha forma oficial. Eu penso que, bueno, que lle vai importar ahora mesmo a Unión Europea que un concello de 5.000 habitantes retire a súa bandeira da fachada. Pero isto vai a constar como algo escrito que sí que vai a chegar e, ademais, vai a chegar, esperemos, que representando a toda a veciñanza de Ribadumia, porque nós somos os que o representamos. Por lo tanto, nada máis que decir. Nada, decirche que na comisión informativa nos pedimos que isto fose declaración institucional como acordo unánime da corporación. Pero bueno, cando pagades a vosa moción, pois miramos, non hai problema ningún. Pero que conste que eu xa vos paseivos a man e non a recollestes. Entonces, bueno. Evidentemente non é que non a recolleramos, é que non podemos asinala cando pensamos que hai 3 puntos que realmente non teñen, sobre todo 2 deles, moito sentido que tomemos decisións aquí no pleno da corporación.
Polo tanto, nada máis que decir. E comentabas que non entendeu esa man, ou si, vale. No, a ver, nas comisións informativas sí que se comentou a posibilidade de facer unha declaración institucional. En ningún momento se dixo que non a trouxera, se máis dixo, pois trae, no, ao pleno, presentan. Nos entendemos que unha declaración institucional nun tema tan grave como isto, si queremos ter un acordo, un consenso entre todos os partidos políticos, debería estar consensuada entre todos, mostrar unión, un pouco que decía Mar, e mostrar que todos estamos de acordo. E o que dixemos nas comisións informativas é que esta moción se debate en pleno, se comenta en pleno, creo que cada un expuxo aquí a súa posición, e iso non quita que un debate dunha moción non dé pé despois a unha declaración institucional que se pode facer perfectamente. Nada máis. Perfecto, pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, que sería esta moción de Somos relativo ao conflito de Gaza, retirada da bandeira da Unión Europea. Votos a favor desta moción? 5. Votos en contra? E que conste en acta que para o próximo pleno traeremos a pleno unha declaración institucional, se pode ser consensuada, e senón presentada polo Grupo Popular. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é dar conta por un escrito presentado o 17 de 11 de 2024 por Somos Ribadumia sobre a denegación de palabra no pleno. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, Ten a palabra Vanessa Jorge. Bueno, pois traise neste punto da orden do día este escrito presentado por Somos Ribadumia referente a unha denegación da palabra nun pleno celebrado o 7 de novembro de 2024 con data 3 de setembro, Sergio Soutelo, en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia, entendo que por eso se levanta neste momento e se ausenta, pide ou comenta ou advirte, tal como figura aquí neste escrito, que na documentación que se enviou para este pleno se enviou tanto escrito que el mismo presentou, que como lógica debería de ter el, que no primer momento inicial nos axuntou documentación adxunta. Esa documentación adxunta que se vos axuntou xusto antes da celebración, no día de onte, antes da celebración do pleno, é unha sentencia de Somos Ribadumia contra o Concello de Ribadumia que entendemos que eles teñen no seu poder. Co cal entendemos que sería importante que xa que vamos a falar deste tema que lle afecta a él, que ademais é por un tema xudicial, estivera aquí, que non tivera esa cobardía de levantarse e irse, e que poida incluso, ao mellor, aclarar certos asuntos ao respecto. Nese escrito de 17 de novembro do ano 2024, Sergio Soutelo, en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia, presentou no rexistro de entrada deste concello un recurso protestativo de reposición contra a denegación da quenda de palabra no pleno celebrado o 7 de novembro de 2024. Alegando que se lle denegou en 2 ocasións inxustificadamente a quenda de palabra e solicitaba, entre outros extremos, que se procedese tanto a declarar a nulidade de decisión de denegar a quenda de palabra como a repetir os puntos 6, 6 e 11 da orden do día celebrado en este pleno municipal. Este recurso derivou posteriormente nun procedemento de dereitos fundamentais de Sergio Soutelo en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia contra o Concello de Ribadumia, el que tanto ataca sempre de que canto gasta o Concello en litixios, en xuicios e demais, é el o que promove sempre, o seu partido que promove sempre estos xuicios, e este recurso derivou posteriormente nun procedemento de dereitos fundamentais deste concelleiro contra este Concello. Nesa sentencia, paso a ler uns párrafos moi breves que creo que refliten moi ben a realidade do sucedido, e di: el actor, o concelleiro de Somos Ribadumias, dispuso de la oportunidad de explicar más prolijamente su moción en el primer turno de intervención y dispuso también de una posibilidad de réplica, al que él renunció. Además, su grupo político, el Grupo Mixto, tuvo 2 turnos de intervención,
pues no solo presentó la moción el actor, sino también una concejala del Bloque Nacionalista Galego integrada en el mismo grupo. Visionando la grabación de la sesión ordinaria del Pleno Municipal celebrado el 7 de noviembre, se aprecia que en el punto en la orden del día, en el punto número 6 de la orden del día, se aborda la moción presentada por el concejal recurrente, a quien se le da la oportunidad de explicarla y desarrollarla. Que a continuación de la intervención de los demás grupos políticos, que finalmente interviene el señor alcalde explicando y desarrollando la postura de su grupo político. En su primera intervención, el concejal de Somos Ribadumia tuvo ocasión de desarrollar de forma más pormenorizada, la moción que presentaba. De hecho, así lo afirma el señor alcalde cuando inicia su exposición. La omisión del turno de réplica no vulneró su derecho fundamental en la participación política y puede concluirse que sí tuvo ocasión y oportunidad de defender de forma extensa y pormenorizada su moción en su primera intervención. Otra cosa es que no lo hiciera o se limitara a una explicación sucinta. En la parte dispositiva de esta sentencia, no punto primeiro, desestiman o recurso no contencioso administrativo interposto por Sergio contra o Concello por esta denegación de palabra e non lle impoñen costas. Por que é importante traer este punto a esta orden do día? Que ademais, o comento por si Sergio se lle olvida, a orden do día a decide o alcalde, é dicir, non ten que estar, bueno, hai unha xunta de portavoces, hai unhas comisións informativas, pero se o alcalde considera que este tema é de importancia para a xestión municipal, se trae e así é como se trae. E cabe recordar, ademais, en todo este proceso, que o concelleiro de Somos Ribadumia pertenece a un grupo mixto, tal como aparece recollido nunha parte da sentencia, a un grupo mixto do Concello de Ribadumia que está formado por 3 forzas políticas distintas. Deberían de nombrar en cada pleno municipal para cada orden do día a un só portavoz que interveña en cada un dos puntos. Sin embargo, cabe recordar que tanto este equipo de goberno como o seu alcalde, que é o presidente que ordena un pouco as intervencións no pleno, tivo a ben permitir sempre o turno de palabra para cada un dos partidos políticos, ofrecendo, por tanto, a oportunidade a todos os grupos políticos de ter voz en cada un dos puntos que se traen aos plenos municipais. Por tanto, durante cada pleno ao longo de toda esta etapa de mandato, en cada punto de cada pleno, os 3 portavoces do grupo mixto tiveron sempre a oportunidade de intervir en defensa do seu partido e, por tanto, dos seus intereses. De igual modo, ocorre que as asistencias ás comisións informativas previas ao pleno. Durante o presente mandato, en aras de manter, como sempre decimos, unha boa comunicación entre os partidos políticos e os grupos políticos que forman a corporación municipal, facilitouse sempre e nunca se puxo a ningún impedimento a que as comisións informativas asistisen todos os membros do grupo mixto se así o decidían, ou se así o creían convinte. Aínda que para cada comisión só fose convocado de xeito oficial un representante. E cabe ademais engadir que para as comisións informativas, aparte de entregarse a través da sede electrónica para cada un dos representantes que están convocados, remítese ademais por correo electrónico a toda a corporación para que todos teñamos a mesma información de cara a debates, plenos, comisións informativas e demais. A maiores de todo este acceso á información, o concelleiro de Somos Ribadumias ten, ademais, a súa disposición na súa sede electrónica a relación de rexistros de entrada e saída do Concello de Ribadumia, traballo que de xeito periódico realiza desde o mes de xaneiro de 2024 un traballador municipal que realiza o traballo de forma periódica, como decía, o pon directamente na súa sede electrónica para que el poida acceder a esa documentación. Ademais, son numerosas e moi periódicas as solicitudes de documentación por parte deste concelleiro, que entendemos que forman parte da súa, ou poden formar parte da súa labor de concelleiro, relacionados con rexistros de entradas e saídas no concello, e son tamén moi habituales as solicitudes por parte deste equipo, deste partido político, a acceso á documentación, que en moitos casos sí que é certo que fan referencia a documentos puntuais ou a rexistros de entrada puntuais, pero moitas veces implica o acceso a un ou varios expedientes que en moitos casos nos atopamos que non estaban nin siquiera digitalizados. Na medida do posible,
e sempre que tivemos disponibilidade de personal municipal tratouse de dar a documentación a maior brevidade posible. Somos conscientes de que en moitos casos pois, resulta inviable debido á carga de traballo que hai nos departamentos. Creemos que é importante recalcar que este equipo de goberno trata sempre de respetar os dereitos fundamentais da participación política non só do concelleiro de Somos Ribadumia, creo que de toda a corporación municipal, a veces con erros, a veces con acertos, pero sempre con respeto e boa fe. E dase conta de este escrito, desta un pouco exposición de motivos que veño de redactar, deste escrito presentado por Somos e desta sentencia, como mostra da mala fe por parte de Sergio Soutelo, do seu partido político, do abuso do dereito e do empeño continuo en xudicializar sempre calquera cuestión que solicita ou calquer loita política que teña sempre a través dos xulgados, alegando que se vulneran os seus dereitos fundamentais, cando creo que veño de destacar que na medida do posible intentamos que non se vulnere. Gracias, Vane. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é dar conta das resolucións de alcaldía comprendidas entre o 15 de maio de 2025 e o 4 de setembro de 2025. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Pois dase conta das resolucións da alcaldía do período do 15 de maio de 25 ao 4 de setembro de 2025, que son as seguintes: aprobación do padrón do IBI e do IAE do 2025, 5 resolucións de incoación de expedientes sancionadores en materia de tráfico, resolución da alcaldía do proxecto de accesibilidade na contorna da igrexa de Santa María de Besomaño, en Ribadumia, aprobación de gratificación á protección civil, suspensión da actividade de incoación de expediente de proposición da legalidade, nomeamento da mesa de contratación para o expediente de obras do edificio dos novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e urbanización do espacio público anexa, e 19 resolucións de alcaldía en materia de contratación dos seguintes proxectos: mellora de camiño municipal e redes pluviais de saneamento no núcleo de Freixo, ampliación e mellora de servicios no lugar de A Cruz, parroquia de Lois, limpieza e desinfección de contenedores municipais, mellora de camiño municipal e redes de pluviais no lugar de Barroso, parroquia de Sisán, renovación do césped artificial do campo de fútbol a Bouza de Barrantes, mellora dos parques infantís municipais da Praza do Concello do Centro de Barrantes, mellora de camiño municipal e redes de pluviais no núcleo de Barroso, de Sisán, mellora de camiño municipal e redes de saneamento no núcleo de Freixo, ampliación a mellora de servicios no lugar de A Cruz na parroquia de Lois, suministro de réximen de alugueiro de material e equipamento para a Festa do Pan, nomamento do director de obra e coordinador de obra da renovación do césped artificial do campo de fútbol de Abouza, aprobación do plan de seguridade e saúde da obra da renovación do césped artificial da Abouza, nomeamento de director de obra e coordinador da obra da mellora do camiño municipal e redes de pluviais e saneamento no lugar do Freixo, aprobación do plan de seguridade e saúde da citada obra, adxudicación do contrato suministro de comida para o xantar anual dos maiores do Concello de Ribadumia, nomeamento de director de obra e coordinador da obra da ampliación e mellora dos servicios do lugar a Cruz en Lois, aprobación do plan de seguridade e saúde da citada obra, nomeamento de director de obra do proxecto mellora de camiño municipal e redes pluviais no núcleo de Barroso, parroquia de Sisán, e nomeamento de director de obra e coordinador da obra melloras dos parques infantís na Plaza do Concello e no centro de Barrantes. Gracias, Vane. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que serían rogos e preguntas. Ten a palabra PSOE. Gracias, alcalde. Ben, na primeira pregunta que queremos facer da que non tiña nada que ver con nós, recollemos a última frase da portavoz do grupo do goberno do punto número 4: na medida do posible intentamos que non se vulneren os dereitos fundamentais da oposición. Como iba a preguntar polas facturas, polos procesos judiciais do Concello e do equipo de goberno que teña que ver co Concello, dos membros, perdón, do equipo de goberno que teña que ver co Concello, fai 7 meses que o pedimos. Non o temos. Entonces era para preguntar, como en sucesivos plenos nos dixo que se nos iba a dar conta nos plenos posteriores, creo que había un dar conta que se retirou no pleno pasado, era para preguntar cando ímos a ter esta documentación.
Tamén recordar que fai 8 temos pedido as facturas da modificación de crédito, entre outras cousas, porque se alonga moito no tempo cousas que despois pois decimos ou decides por parte do equipo do goberno que cumplides e non se cumplen. Sí, dixeches, intentamos que non se vulneren os dereitos fundamentais. Eu creo que 7 meses para pedir algo é suficiente, pero bueno, non é unha opinión. A pregunta é se nos vai a facilitar en algún momento e cando. As dúas cousas, pois dar conta aos procesos xudiciais nun pleno, seguramente no próximo pleno, e as facturas afectadas pola modificación de crédito, entendo que se lle poden dar xa, non? Se le podemos, non? Vale, dentro deso tamén vai no próximo pleno levámoslo escoitando desde febreiro, que conste, empeza a ser un pouco, pois, chama a atención, cando menos. Tamén recordamos que temos unha moción pendiente desde vai facer 2 anos, o próximo pleno. Os judiciais veo o último. Como? Veño reclamando desde febreiro, desde o pleno ordinario de marzo. Deso estou completamente seguro. Temos unha moción pendiente desde fai 2 anos, relacionado con isto da frase de non se vulneran os dereitos fundamentais da oposición. Vai facer 2 anos, en novembro, sobre o canon da auga da Xunta de Galicia. A pregunta é se ten intención de traer a pleno, porque que non se trae mocións a pleno é unha práctica un pouco extraña, cando menos. Sí, que se van a traer, sin problema. Pasa, coordenémolas. Por suposto. E como temos un punto xa posto para o próximo pleno de novembro, temos 2 xa ou temos un solo? Temos un punto xa, pois agora podíamos ter 2, non? O decidiremos antes do pleno, si, pois comunicarán a Xunta. Bueno, como xa temos un punto, Evidentemente. podíamos ter 2. E 3. Claro. É que 2 anos, para unha moción. A seguinte pregunta é se imos a ter orzamentos, como ano pasado, non sei en que pleno, non sei se foi no de outubro ou no de novembro, se dixo que a intención do equipo de goberno era traelos a 31 de decembro de 2024, se retrasou un pleno por ese motivo e ainda non os temos, era para saber se imos a ter orzamentos ou non, e se en caso de que non, cal é o motivo. Imos a ter orzamento. A ver, íbamos a ter orzamento... É bastante máis gravo de España e non pasa absolutamente Sí. nada, pero bueno, nós sí que vamos a presentar ahora, É dicir, o de España levan, non sei Sí. se 2 e 3 anos, pertenece ao teu grupo político, funciona así, o sea que nós por levar pois un retraso de Un retraso 7 meses, justificado, ademais, por justificado, unha, que xa se dará conta, por unha pois a verdad modificación, que- claro. pero Claro, bueno, publicamente hai que traela a pleno a para- nivel de para España justificar levamos, económicamente. Javier, o teu partido político en España levan, creo que 3 anos que non presentaron os presupostos. Tampouco pasa nada, non hai Perfecto, pois xa está, xa non hai máis nada que dicir, eso solamente o teñen que dicir os veciños, xa non hai máis nada, xa, eso xa non hai máis nada que dicir. Si en 3 anos non presentaron os presupostos, nós non vamos tarde entonces. Pero bueno, ten a palabra a concelleira. Perdón, que non escoita aí. Non escoita aí. O que dixeches. O presupuesto municipal xa leva meses axustado. O problema de traer a aprobación o presupuesto municipal é un expediente de modificación de crédito que temos pendente de traer, unha alegación que temos pendente de traer a aprobación, que condiciona non só o orzamento, sino outra parte importante da xestión económica deste concello. Cando se traerá a pleno? O antes que se poida. A previsión é facer un pleno extraordinario o antes posible, o antes que se poida. Pero non é unha cuestión política, que dependa políticamente. Cal é o motivo polo que ainda non abreu o punto limpo? Queríamos preguntar
porque tamén se dixo ano pasado, creo que vai facer un ano tamén, de que xa tiñamos todas as autorizacións, e simplemente iso, cal é o motivo de que ainda non este aberto un ano despois de anunciarse que se tiñan todas as autorizacións, e nos desde o Partido Socialista viñemos reclamando esa apertura de forma reiterada. Bueno, pois o punto limpio, que conste que se están recollendo, estánse recollendo, parte estáse recollendo os voluminosos, porta a porta, e os veciños que chaman aquí se sigue recollendo, é dicir, non hai ningún tipo de problemática. Quedaba unha parte por levar a cabo, creo que está xa prácticamente rematada, e aparte temos ali pendiente unha actuación, pero bueno, é posible que abramos antes desa posible actuación. En todo caso, por suposto, o punto limpio foi unha inversión de 374.000 euros, 375.000 euros, creo que vai ser un éxito de punto limpio. Creo que aquí trouxemos ahora pois precisamente un punto que é do cambio de parcelas, precisamente para xuntar no entorno do punto limpio, porque consideramos que o punto limpio que para a xestión do Concello vai ser algo importante, aparte, se somos capaces, vai a ser un punto de recollida moi selectivo, por lo tanto, supoño que en breve, pero eso decidiremoslo, bueno, pois non sei se estas en 15 días, máis menos, para saber si... Pero si temos pensado outra actuación nese entorno, pero non se deixaron de recoller residuos, ni moito menos, non? Si é certo que a veces saleu por aí algunha nota de prensa, me parece que por parte de algún partido político, algún me parece que saleu incluso un contenedor que estaba, é dicir, que nos rompeu un camión, estuvo un día, efectivamente había algún contenedor que estaba completo, outros contenedores estaba a basura fora, pero o contenedor tamén estaba vacío, porque nós tamén observamos, pero en cambio se quitou unha nota de prensa, pois, poñendo así o Concello como si non se recollesen os residuos habitualmente. Pois non, o Concello de Ribadumia está recollendo os residuos dunha maneira exitosa en todos os ámbitos, e vamos a poñer o punto limpio a funcionar sin ningún tipo de problema. Creo que a veces é importante tamén que cando se saca así algunha nota de prensa que sean realidades, non? É dicir, parece que é unha alarma o Concello de Ribadumia, unha nota de prensa, parece que non recolle os contenedores, ou que non recolle no, mira, aquí rompeu un camión, se buscou unha solución, en 2 días se lle dou solución, e está completamente recollido todo o Ribadumia. Quixeran moitos concellos, Cambados, mira, tuvo unha época aí bastante crítica, bueno, pois, poden ser cousas que poden pasar, Cambados, pois é do teu cor político, entendes o que decir? Creo que a veces, bueno, non sei se nese caso foi un problema puntual, se non foi un problema puntual, no noso caso foi un problema puntual, parece que se quixo crear unha alarma social, iso ao final o que fai é querer deixar en mal lugar o Concello de Ribadumia, cando creo que podemos presumir primeiro do equipo de traballadores de limpieza que están funcionando dunha maneira perfecta, e segundo, creo que o día a día da recollida, pois creo que tamén está sendo un éxito, ordenada, por lo tanto non hai ningún tipo de problema. E o punto limpio vai ser unha realidade, e creo que vai ser un punto limpio da comarca a destacar. Queremos pechar aí algunha cousa pendiente, incluso algunha obra no entorno, pero nada máis, o sea que un punto limpio se fixo, aí hai unha inversión de 374.000 euros, unha parte puxo a Diputación, outra parte puxo a Xunta de Galicia, o sea que se abrirá en breve. Sí, moi ben, non era un contenedor, eran varios, e foron por segundo ou terceiro día consecutivo, creo que se anuncia que aínda que foran varios, non sei se sabes. Se anuncia por parte do equipo de goberno que hai un problema na recollida do lixo, pois igual non habría esa nota. De todas formas, pero ese se anuncia como responsables que sodes vos. En todo caso estamos tranquilos porque dirixir a política local, pois menos aínda. Javier, eu creo que estamos tranquilos como equipo de goberno, porque se os nosos erros son eses puntuales, prácticamente non son erros. Pois os meus son os de mandar unha nota de prensa, tamén estou bastante tranquilo. Houbo algún cambio, a última pregunta, houbo algún cambio de criterio con respecto a cando gobernaba Independentes por Ribadumia este Concello, e non pretendo non facer demagoxia aquí, isto é unha pregunta directa. Agora, con respecto a
a represa que se vai facer en Cabanelas. Digo porque me parece que saiu fai 3 ou 4 días en prensa. A pregunta é se houve algún cambio de criterio e cal foi se o houve, porque non sei se houve cambio de criterio ou non. E son consciente de que non é competencia municipal, pero desde este grupo parece-nos unha auténtica barbaridade a represa que se está anunciando facer ali. Entre outras cousas, xa nos parecía unha barbaridade todo o que se leva facendo durante máis de 10 anos, sobre 15 anos, que se está botando pedras, cambiou, como ben recolla nota, isto pode ver todo o mundo, o nivel do río, isto afecta a práctica deportiva, afecta tamén a área recreativa, que é unha zona de baño. Pero a pregunta é exacta porque che quero de responder dunha maneira Si a pregunta o se máis houbo... exacta posible tamén. Claro, Cal é? e se houve un cambio de criterio, e cal foi este cambio de criterio no caso de que houve, de que houvese. E despois quería facer un... Va a ser, si vai na mesma... Sí, claro, no tema, sí. mesmo tempo. Porque eu creo que somos conscientes todos de que esta represa o que vai a provocar é que despois en época estival, se xa este ano houve pouca auga na zona de baño porque afecta a área recreativa, afecta ao club, aos nenos e nenas que están facendo a práctica do deporte, sobre todo porque se van a ver abocados a levar a piragua casi medio kilómetro río arriba ás costas. Vale, algo que xa fan agora, pero un cacho moito menor porque fan ao lado da ponte da marche dereita indo hacia Cambados. É dicir, da parte hacia arriba. Eu xa respondo, Javier. Vamos a ver, se hubo cambio de criterio, mira, o único que... Insisto, non quero facer demagoxia con isto, sei que non é competencia municipal, pero eu creo que se pode facer porque... Queremos che deixar claro unha cousa, nós tampouco queremos facer demagoxia, mira. A última pregunta é se considerades que o sitio é axeitado. Sí, claro, se o sitio é axeitado para facer eso, porque eu, a non ser que me convenza do contrario, creo que non. Vamos a ver. Primeiro, non hubo cambio de criterio para o Concello de Ribadumia, para nós, para este equipo de goberno, prima fundamentalmente a práctica do deporte, ¿no? A práctica do deporte, neste caso o piragüismo. Nós podemos estar en contra sempre que esta represa poida afectar a práctica do deporte, no seu futuro o piragüismo. E se iso é así, pois non estamos a favor da represa. Evidentemente non é unha competencia nosa, pero por favor, vale. Se consideramos pero é fácil de responder a iso, é dicir, se consideramos que o sitio é axeitado ou non, bueno, nós non somos quen para decidir se o sitio é axeitado ou non. Nós o que defendemos, o que temos que defender este equipo de goberno é a práctica do deporte e o absoluto respeto ao Club Náutico Piragüismo, que aí é onde se practica o deporte. E iso yo fixen saber ao director técnico do Club Piragüismo, e ele é consciente deso. Se consideramos que se o sitio é axeitado ou non, bueno, aí hai un punto de captación, para que todos sepamos, hai un punto de captación dos anos 80, non te podo dicir agora precisar, pero dos anos 80, hai un punto de captación que leva auga á Toxa. Nós non temos competencia, pero se unha empresa, alguén, solicita permisos para facer eso, se supón que ten todos e se lle concede, ou se aquí ao Concello chega toda a documentación e todos os informes son favorables, o Concello evidentemente ten que dar licencia. E iso é así, porque non dar licencia, pois de alguma maneira, pois estaríamos incumplindo a normativa e estaríamos incumplindo a lei. Eu non vou dicir se o sitio é idóneo ou non é idóneo. Aí hai un punto de captación e se lle concede esa captación ao Grove, hai alguén que decide facer unha represa e hai informes que avalan que se pode facer aí a empresa. Con respecto á entidade deportiva, porque dices todo é desfavorable. Non, ten que haber informes medioambientales que son favorables, porque senón non se pode facer. Vale. Pero se non é axeitado, nós non somos quen para tomar esa decisión. É dicir, eso hai unha empresa que solicita nun punto concreto esa actuación e os informes favorables ou desfavorables teñen que ser en ese punto concreto. Se os informes son favorables, estamos obligados a conceder licencia, e iso é así, e se non son favorables, evidentemente, pois non se lle concederá licencia.
Por lo tanto, isto ten que quedar. E con respecto ao que estás comentando, nos si estivemos, e a entidade deportiva tamén é consciente do que estamos comentando, si é certo que si se fai esa represa, pode haber aspectos favorables e aspectos non tan favorables. Cando falo da práctica do deporte río arriba e río abaixo, e falo das baixadas, e falo dos posibles campeonatos que poida haber a nivel galego e incluso a nivel nacional, e se cabe, se algún día pudese haber un campeonato internacional, hasta tamén benvido sería. E, polo tanto, tampouco queremos que esa represa pudese afectar precisamente a práctica do deporte ou a posibles campeonatos. Isto lle foi transmitido precisamente á entidade deportiva, é consciente desta situación. Hai algúns aspectos favorables. Primeiro, a represa se se fai, e se tería que facer ben, e se se fai ben, hai aspectos favorables que incluso a entidade deportiva defende. Vale, agora mesmo a baixada parte dun arenal que hai ali en Ouviña. Nos, este equipo de goberno, falando coa dirección do piragüismo, de feito queríamos levala a Puentarnelas, é dicir, que o punto de partida fose dende Puentarnelas ata o puente de Barrantes e que volvese hacia arriba. Evidentemente, se fai esa actuación, te terá que quedar unha contraporta, me parece que se denomina, un porteo, sí, un porteo para que poidan pasar, etc. Si é certo que desde esa represa é posible que disminuya agua, pero xa está disminuindo agora, é dicir, agora mesmo xa hai ese problema, non vai ser un problema da represa. Si se levanta esa represa e eso quedase ben, da represa para atrás, que está aproximadamente uns 400 metros do que pode ser a sede do club náutico, habería moita máis agua, por tanto, poderían practicar o deporte. E a entidade deportiva non o veu mal, e isto tuvemos unha reunión precisamente con eles por lo tanto, hai aspectos a favor e hai aspectos en contra. Si é certo, parece ser que pode ser certo, eu non son ningún técnico, ni son ningún especialista, por iso que nós o que defendemos é a práctica do deporte e defendemos o club de piragüismo, e defendemos que se poidan facer os distintos eventos que estamos comentando. Vale. Por lo tanto, bueno, pues haberá que ver, de feito estivemos, bueno, pues, reunidos e isto pues, quedou máis ou menos claro, pero tamén hai aspectos a favor, e non lo dicían a dirección da propia entidade deportiva, que hai aspectos positivos. Que non hai auga desde esa represa para baixo ou dende a ponte de Cabanelas hacia baixo, agora mesmo xa non hai auga. Porque si miramos, porque xa anteriormente, ou anos atrás, un pouco máis adiante, un pouco máis abaixo do que pode ser a zona de pescadores, xa había unha represa no seu momento, que esa represa coas riadas tamén xa se foi destruindo. Por lo tanto, ahora aí non se contén ninguna auga, por lo tanto, con esa pendiente, pois evidentemente, pois non hai auga. Bueno, isto, evidentemente, pois hai que darlle forma. Entonces, o sitio, se é idóneo ou non é idóneo, non somos nin nós, nin creo que vos, personas que poidades decidir e que poidamos decidir onde está ben e onde está mal. É dicir, hai unha empresa, aí hai un punto de captación e esa empresa pois, terá todos os informes para poder levar a cabo. Entonces, por parte da dirección do Club Náutico Piragüismo, bueno, pues venlle aspectos positivos, porque desde aí para arriba, se hai un porteo, pois poden facer piragüismo pois hasta Pontarnelas. E de feito isto, pois non lo transmitiron. Por lo tanto, bueno, eu creo que a veces se queren politizar cuestións, o mellor non tanto pola vosa parte, pero a mellor por parte de outros políticos, entendes o que decir, que queren que son políticos, pero quedalle moito para chegar a ser políticos, pero estas cousas pasan, entendes o que decir? Entonces, si ten todos os permisos, se ten todas as autorizacións, sexa quen sexa alcalde, incluído ti, se tú eras que estar aquí sentado, lle terías que dar autorización. E quen estea en contra, evidentemente, tamén lle tería que dar en contra, porque senón estaría incumplindo a normativa. Corrígeme, secretaria, se estou dicindo algo incorrecto. É así. Si se cumplen todos os requisitos técnicos, non hai nada que facer, vale? Entonces, non cambiou a nosa versión con respecto a cando éramos independientes, para nada. É dicir, nós
esa represa, bueno, pues pode ser en outro sitio, pois ao mellor pode ser en outro sitio, pero quen decide eso é precisamente a empresa que capta agua, é a empresa que decide ali con aquelas coordenadas, e hai alguén que si cumple, pois evidentemente pois ya as teñen que conceder, etcétera, etcétera. E de aí, pois hai que quitar os aspectos positivos que, por suposto, a entidade deportiva lleve aspectos positivos a esa represa que se vai a facer. Si é certo que, bueno, pues haberá que ver despois si se pode conter auga, porque ali hai unha zona de baño, senón a zona de baño pues sería despois un pouco máis arriba, pero bueno, nos entendemos como concello que ali sería interesante que seguise habendo zona de baño, e iso tamén o fixamos a ver, e teremos que transmitir pero tamén, bueno, pues a outras entidades pues, que haxa que transmitir. Pero o noso discurso sempre o mismo, e aparte intentamos que sexa coherente dende un punto de vista legal, Javier. Eu rogaría, por última intervención neste pleno, que se valorase a posibilidade, ainda que non sexa, entendo, repito, competencia do Concello de Ribadumia, a posibilidade de facer a represa noutro lugar, porque acabas de decilo, vais a ver afectada, estamos seguros, eu tampouco son técnico, especialista nese tipo de cousas, pero estamos seguros de que se vai a ver afectada a área recreativa, son moitas cousas, a parte do club náutico que eu non referime tamén, como che dixen, ao impacto medioambiental, e sobre todo a área recreativa, porque a área recreativa movela hacia outro lugar, pois non sei, agora mesmo pois non o vexo. Ti entendes que si alguén, ti entendes, Javier, No, que si alguén... dixéchelo ti antes, había un atranco antiguamente máis abaixo. Efectivamente. Igual, pode ser, estudiar a posibilidade se esa era a ubicación máis axeitada. Ese é o rogo que queremos transmitir, porque, insisto, creemos que vai a ter máis cousas perxudiciais que favorables. Sobre ese atranco máis abaixo, con único atranco, quedaría moito máis alta na parte de abaixo e posiblemente, de feito, ese proxecto eu creo que se presentou xa na propia Xunta de Galicia, en Augas de Galicia, e sería máis cantoso, non sei se é a palabra, a hora de, porque hai que levantar precisamente para que colla nivel. Nos, de feito, valoramos eso tamén, o sea que o comentamos entre nós, pero ti eres consciente de que si unha empresa un particular se ven para facer un muro, evidentemente o pide ali, e temos que dar ali, non lle podemos facer a recomendación, ou lle podemos facer a recomendación, pero o veciño pode dicir, no, pero eu quero aquí, e se cumple con todos os permisos, pois evidentemente yo hai que conceder ali. Bueno, pois neste caso, a empresa pasa exactamente igual, dicir, pidieron ali, porque ali onde teñen o punto de captación desde os anos 80 aproximadamente, e pois hai que dar autorización, en este caso, ali. Pero nós somos moi sensibles coa entidade deportiva, porque creo que están tendo un resultados deportivos extraordinarios, e gracias ás persoas que traballaron desde os anos 70 precisamente para a práctica deste deporte, que hoxe está dando grandes premios nacionales e internacionales, e, por lo tanto, eso merece absoluto respaldo por parte deste equipo de goberno. Alguna outra pregunta? No, tamén respaldo a actividade. Perfecto, gracias. Alguna rogo, pregunta, Vanessa? Vale, eu vou ser breve. Eu me iba a preguntar pelos presupostos, pero xa preguntaron os do PSOE, pero en raíz a eso sí que teño outra pregunta. O sea, o anterior pleno ordinario atrasou, o sea, non sei se se celebrou, porque se iba a convocar supostamente o extraordinario onde iban ir os presupostos e por eso non se fixo, ou eso foi o que saliu na prensa. E no extraordinario non se fixeron. Entonces, ao non haber ese pleno, eu as miñas vacacións teño organiza a vida sabendo que o pleno vai a ser o primeiro xoves de xullo e non se celebrou. Entonces, en caso de que vos sabíades que había posibilidade, basándose no que lín na prensa, porque nunca destedes unha explicación de por que non se celebrou o anterior pleno ordinario, o que directamente a min, polo menos. Vendo que vos a explicación da prensa foi que como queríades presentar os presupostos e non iban a estar a tempo po pleno ordinario, que non se cancelou para facer un extraordinario e leválos ali, e non o hubo. O sea, hubo pleno, pero non viñeron os presupostos. Non sería máis correcto para a próxima que poida ocurrir algo así, celebrar igual o ordinario, sen incluir ese punto polo cal se vai atrasar o pleno e logo facer un extraordinario co punto, por se hai o risco de que ao final tampouco sexa. Bueno, pero sí. Bueno, pero foi o que... Pero foi o que se dixo neste pleno que tiña o Estado. Claro, non está o que dixo a prensa.
En prensa, na prensa o motivo que salía era ese. Entón, un rogo ou unha suxestión, pregunta, é no suposto de que pode ocurrir algo así nun futuro, de que un pleno ordinario non se vai celebrar por querer incluir un punto que non vai estar listo para ese pleno, facer igual o pleno ordinario, porque se hai o risco que despois no extraordinario tampouco este, e nós non sabemos con anterioridade se vai ou non vai haber pleno para asegurar a nosa asistencia. Simplemente era eso, non era máis alá. E logo outra pregunta era polo evento literario, que o ano pasado foi un éxito, a verdad, un traballo conxunto moi ben feito, e queríamos saber se este ano se vai volver a levar a cabo. Sí. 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 Vaise levar a cabo. Neste caso, pois, imos a adiantar a data de celebración e estamos, pois, empezando a traballar. Xa contactamos coa persoa que se encargou un pouco da organización en canto aos autores e xa nos fixo unha proposta que estamos valorando para darlle unha resposta canto antes, porque ademais ele estivo de vacacións e xusto neste tempo pois non puido facer este traballo, este proxecto. E entón, terémola que revisar un pouco e tirar para adiante. Vais a celebrar a última fin de semana de setembro, o venres creo que 25 e sábado 26. Entón, teñamos pensado anunciarlo, pero xa que preguntas, pois xa... Sí, a resposta é sí. Sí, por suposto, ese evento literario vais a levar a cabo, hai que ver as fechas. Con respecto á primeira aclaración, nos, Vanessa, este equipo de goberno sempre no que son os plenos, e aparte somos conscientes de que os plenos ordinarios son plenos ordinarios e deben ir, aínda que veñan solamente co punto de rogos e preguntas. Témolo claro, o sea que nese aspecto non hai ningún problema. O que sí, ao mellor, ao mellor tiñamos que haber feito ese pleno, aínda que despois convocásemos un pleno extraordinario e inmediatamente 15 días despois, pois ao mellor tiñamos que haber feito eso e facer o pleno ordinario, aínda que viñesen solamente 2 ou 3 puntos. En todo caso, este equipo de goberno sempre foi moi transparente no que foron os plenos e as concesións ao mismo, no que foron os plenos e no que é a organización. Aquí hai que dicir que cando se iniciou esta legislatura, por parte, sabemos que en xaneiro, normalmente a primeira semana, que coincide con Reyes, ese pleno sempre se saltaba porque coincidía precisamente pois en Reyes, non? Presentou o PSOE a posibilidade de facer un pleno extraordinario e nos, de feito, apoiamos precisamente que non se iba a facer ningún pleno ou plenos inferiores ao número que lle correspondía. Creo que eso se está cumplindo perfectamente a rajatabla. Eso creo que é así. Por lo tanto, este pleno, sea en plenos ordinarios ou sea en plenos extraordinarios, nunca se saltou un pleno, ou que os plenos extraordinarios sempre foron con rogos e preguntas. Por lo tanto, sempre se dou opción á oposición precisamente a que fixaresen eses rogos e preguntas. É dicir, nunca fixemos un pleno extraordinario nunca non houvese rogos e preguntas. Iso quere dicir que de alguma maneira somos transparentes, non? Iso ven un pouco e aparte debémoslo deixar claro, non? É dicir, aquí hubo un partido da oposición, Somos Ribadumia, que presentou unha denuncia porque presentou unha moción, e nesa moción nos viña dicindo que unha moción é que eles tiñan que ser os últimos en intervir, e ao final pois nos denunciaron ao Concello. Eso fixo Somos, non? E efectivamente pois desestimaron o recurso. De feito, fai 5 minutos fixamos unha exposición que podes completar a exposición, Mar, precisamente porque creo que vale a pena que a volvamos a repetir, desa exposición. De feito, se levantaron do pleno e marcharon, cando realmente este equipo é moi transparente. Aquí se fai unha xunta de portavoces, se fixe unha xunta de portavoces de cada pleno, se convocan os portavoces dos distintos grupos políticos e, polo tanto,
non debemos ningún pleno, non sei se me entendes. En todo caso, unha pequena corrección que debéramos de facer ese pleno ordinario. Perfecto, fixamos un pleno extraordinario con rogos e preguntas. Por tanto, bueno, creo que somos moi transparentes. Era como de todas as maneiras, rogo a nivel organizativo. vale, eu creo que vale a pena Non que era volvas unha a ler precisamente non, pero se se levanta non pasa nada, é dicir, non hai absolutamente ningún problema. É dicir, temos que ser serios e temos que ser responsables, que hai algún partido político que precisamente creo que a veces se salta un pouco as reglas de xogo. Entendes o que quero dicir? Nos podemos entender o que ti estás facendo e nos recollemos organización para poder asistir, porque se non contas con non telo, e que sea, que non se malinterprete tampouco, que non iban por aí os tiros. Sí, bueno, pues precisamente este partido Somos presentou un recurso e resulta que desestimaron ese recurso. É dicir, por qué? Porque o alcalde e este equipo de goberno lle deron turno de palabra para que expuxese que dese os motivos e eles nos denunciaron precisamente dicindo que pois evidentemente pois o juzgado puxo a cada un no seu sitio neste caso. Bueno, pois as cousas hai que acatalas, é dicir, desestimaron precisamente pois ese recurso precisamente que presentaron dicindo que non lle habíamos dado a palabra. Foi moi extensa porque ademais este equipo de goberno dá amplio tempo, máis que suficiente para facer precisamente todas esas aportacións, pero bueno, a veces encontrámonos con partidos políticos que pois é lamentable, non? É dicir, antes fixemos unha exposición para dar explicación precisamente a ese recurso e se levantaron do pleno, pois esas cousas pasan, que vamos a facer. Pero bueno, o respeto, creo que a todos os veciños, porque é unha falta de respeto cando se levanta do pleno unha persona, é unha falta de respeto aos 5.250 veciños que ten Ribadumia. É dicir, eles pensan que ao mellor que fixeron unha acción valiente, non, fixeron unha acción faltando ao respeto precisamente a eses 5.200 veciños que ten este Concello de Ribadumia. Creo que hai que ser máis elegantes e a veces hai que ser máis prudentes tamén dicindo as cousas. Bueno, nada máis, moitas gracias. Creo que hai un escrito presentado, por parte de Somos, no que fai unha serie de preguntas que ten a palabra a concelleira para dar resposta a todas esas preguntas. Bueno, pois con data 3 de setembro a 1:30 da madrugada, Sergio Soutelo Martínez, en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia, presenta unha serie de preguntas para dar resposta neste pleno. A primeira pregunta é: o xulgado contencioso administrativo número 1 de Pontevedra notificou ao Concello de Ribadumia a sentenza 146/ do ano 2025 relativo ao procedemento de protección de dereitos fundamentais 389 do ano 2024 promovida por Sergio Soutelo Martínez, e as preguntas son as seguintes. Antes de entrar ás preguntas, gustaríame poñer un pouco en situación tanto o procedemento contencioso como a sentencia, como acabades de ler, promovido por Sergio Soutelo Martínez contra o Concello de Ribadumia, no que fai referencia a que non se lle entregaron, en dúas ocasións solicitou o acceso, leo textualmente, copia completa de todos os expedientes nos cales don Jesús María Dieguez Pazos exercera a dirección de obra ou actuara de algún xeito en representación técnica municipal do Concello de Ribadumia, expedientes desde o 17 de xuño do ano 2019 ata o día de entrada deste escrito no rexistro, copia de todos os contratos de servicio, asesoría ou calquer outro tipo realizados entre o Concello de Ribadumia e don Jesús María Dieguez Pazos, así como todas as facturas pagadas polos seus servicios dende esa data hasta o momento do rexistro, da solicitude por rexistro. Todos estes procedementos os que se fai referencia, nos que tivo participación Jesús, tiña por aquí unha relación, pero creo que son en torno a 12 ou 14 expedientes, non quero equivocarme, dende o ano 2018, desde 2019 hasta a actualidade. Moito deles sin digitalizar.
expedientes que, ademais de ter a parte, moitos deles foron por proxectos que foron a subvención, co cal había unha parte de expediente que era de proxecto de subvención, outra parte de proxecto de dirección de obra, de execución de obra, e outra parte de execución, con todo o que supón, a carga que supón buscar todos estos expedientes, sobre todo aqueles que non estaban digitalizados. Puxeros a disposición de Sergio Soutelo na sede electrónica as facturas, nun primer anticipo, as facturas derivadas destes procedementos e xa máis tarde o xulgado requireu de forma formal que se lle entregara pois, toda a documentación que había desos expedientes, se lle entregou en uns CDs, quero recordar, que vou a recoller, e pediron ademais máis documentación a maiores, se puxo tamén na sede electrónica de Sergio, e pedían ademais máis documentación que indicaban que non estaba recollida nesa documentación. De feito, consta que non o teño agora aquí, un recibí unha comunicación por parte do Concello, no que se indica que sí que esa documentación está no expediente e que, por favor, na medida do posible, revise a documentación antes de volver a pedila para evitar cargar de traballo ao personal municipal que bastante traballo teñe xa no seu día a día. Pregunta en relación a isto, que di literalmente a parte dispositiva de esta sentencia e, a parte dos 400 euros de costas impostos polo xuzgado, canto lle costou á veciñanza de Ribadumia este proceso xudicial? Pois na parte 12 expedientes son que os teño aquí. Na parte dispositiva da sentencia, empeza dicindo no punto 1, estimar en parte el recurso contencioso administrativo interpuesto por don Sergio Soutelo Martínez contra la inactividad por el Concello de Ribadumia respecto a las solicitudes presentadas el 17 de abril y el 17 de noviembre de 2024 de copia de determinada documentación relativa a la contratación de Jesús María Diéguez Pazos. Condenar al Concello de Ribadumia que en el plazo de 10 días desde la notificación de la firmacia de esta sentencia, concordar con el demandante una fecha para comparecer en la sede municipal, en la Secretaría, en donde se le exhibirán los referidos expedientes completos a fin de que el actor realice una selección proporcionada y racional de los folios concretos que se le habrán de fotocopiar o de entregar digitalizados, entregándosele en este acto. Y condenar al Concello de Ribadumia al pago de las costas del proceso con el límite máximo de honorarios del letrado señalando en el último fundamento. Esta documentación se lle entregou e tal como comentaba antes con rexistro de saída de xullo de 2025 aparece especificamente comunicado a Sergio que revisada a documentación que inicialmente se lle entregou nunha memoria USB e que di que non está completa, sí que consta porque se comprobou que os documentos que el pide xa se lle foran entregados inicialmente. E por todo isto, lle reiteran o señor Sergio Soutelo que en aras de facilitar o traballo dos empregados municipais revisen correctamente a documentación que se solicita e que pide que se lle envía para evitar duplicidades e cargas de traballo innecesarios. Pregunta Sergio Soutelo que aparte destos 400 euros de costas impostos polo xuzgado, canto lle costou á veciñanza de Ribadumia este proceso xudicial. Este proceso xudicial que iniciou Somos Ribadumia contra o Concello de Ribadumia, a parte das costas xudiciais, supuxo uns gastos para as arcas municipais de honorarios de letrado de 1.218,95, podelo apuntar si queres, e total de honorarios de procuradora de 372,17 euros. Está grabando. Iso che está, que non noto que iso está grabando. No, pues que noten que a parte está grabado no pleno. No segundo, claro, no segundo... No, está grabando. Está grabando máis. No segundo punto. O xulgado contencioso administrativo número 1 de Pontevedra dirixiu ao Concello de Ribadumia a diligencia de ordenación o pasado 5 de agosto de 2025. A pregunta é a seguinte: que di literalmente esa diligencia de ordenación? Novamente, nun proceso de Somos Ribadumia contra o Concello Sergio Soutelo, neste caso contra o Concello de Ribadumia, a dilixencia simplemente di que, por favor, se mande no plazo de 5 días, se remite unha serie de documentación relativo a varios expedientes.
Há varios expedientes que son, entre eles, os minipuntos limpios, a documentación que pedeu relativa aos minipuntos limpios e todas as facturas que se pedía en relación á modificación de crédito. Unha modificación de crédito que está en fase de alegación, precisamente cunha alegación de Somos Ribadumia, con todo un traballo contable que hai detrás para intentar xestionar esa modificación de crédito e que, dende logo, non foi nada fácil dentro do Departamento Económico reunir toda esta documentación para poder enviar. Seguinte pregunta. Sobre a modificación de créditos 1/2024, nun oficio remetido polo Concello de Ribadumia ao xulgado, un oficio remetido polo Concello de Ribadumia ao xulgado contencioso administrativo número 1 de Pontevedra, exponse o seguinte. No mes de decembro de 2024, aprobouse expediente de modificación de crédito respecto do cal, durante o período de exposición pública do mesmo, presentouse a reclamación contra o mesmo e ao recaer a finalización do período de exposición no exercicio seguinte non puido entrar en vigor o mesmo, tendo que realizar numerosos asentos contables para a súa anulación. A pregunta ao respecto é a seguinte. Confirman o alcalde e a concelleira de Contas que o recollido neste párrafo é certo e correspóndese coa realidade? Eu non sei que clase de persona e de político que pode estar representando un partido político pode facer este tipo de preguntas insinuando que un concello ou un representante deste concello envía un informe a un xuzgado mentindo. Entonces, é totalmente certo ese párrafo e todo o oficio que se mandou ao xuzgado, non solamente este párrafo. Sendo isto correcto e quedando a modificación de... Perdona, é que... bueno, fala de ti, eu falo como concelleira de Contas. Pero solo unha aclaración ao que estás dicindo, que non quero entrar a dicir, é que está poñendo en duda os traballadores do Concello, non só os políticos. É dicir, que poñen en duda os políticos pode entrar dentro do xogo político, si é o caso, pero está poñendo en duda a labor dos traballadores municipais. Perdona que aclare. Seguinte, sendo isto correcto, quedando a modificación de crédito referida por un valor de 840.000 euros, anulada no primer momento por unha cuestión de prazos, por que motivo en plenos anteriores a concelleira de Contas e o alcalde mentiron dicindo que a modificación de crédito estaba pendente da resolución en pleno da alegación presentada? Podesme decir en que pleno trouxemos a alegación a esta modificación de crédito, Ser? En que momento se aprobou neste pleno municipal? Podesme decir unha data? Non a sabes. Non minto, porque non veo a pleno a aprobación desta modificación, non se resolveron esas alegacións a modificación de crédito. O Concello pagou facturas con cargo a esa modificación de crédito antes da súa aprobación definitiva? Pregunta. E sendo así, quen aprobou os pagos? De onde saíron os cartos para cubrir o oco deixado polo decaemento da modificación de crédito? Vamos a ver, unha modificación de crédito que incluye facturas al menos do último trimestre e antes do 2024, que está pendiente de, que ten unha alegación, está pendiente de resolver con terceiros e proveedores pendientes de pago. Crees xustificado que se hubiesen aprobado e que se hubiesen pagado esas facturas? Ou parte delas? Claro que se aprobaron, parte delas, claro que se aprobaron en Xunta de Goberno e en decretos, claro que sí. De onde saíron os cartos para cubrir o oco deixado? Pero vamos a ver, que clase de concelleiro serio pode preguntar de onde saíron os cartos? Traémolos da casa, traémolos en maletíns, traémolos de algún negocio, de onde os traemos? Os cartos para os pagos de facturas ou de gastos do Concello salen evidentemente das arcas municipais, non salen de ningún outro sitio. Pagaranse ou non se pagaran facturas con cargo a modificación de crédito referida, pode explicar o alcalde ou a concelleira de Contas que quere decir con que hubo que realizar numerosos asentos contables para a súa anulación? Eu non sei se sabes como funciona o orzamento municipal ou como funciona a contabilidade local, pero no momento que se rexistra na contabilidade un gasto, ben sexa unha factura como unha obligación de pago, xenera un asiento que leva aparellos outros 4 asientos. A de aprobación, o que se chama o ADEO, a aprobación, a disposición, a obligación e o pago. Cando unha factura está registrada na contabilidade e ten as 4 fases, cando tes que desfacer todo eso, por cada factura tes que desfacer 4 pasos, non 4. Multiplica eso por 500 facturas anuladas.
O pasado luns 1 de setembro na prensa saíron publicadas unhas declaracións onde David Castro afirma que no relativo á obra que se pretende facer no río Umia, á altura de Cabanelas, e o Concello non pode facer nada para impedir esa obra. As preguntas son as seguintes. Se o Concello non pode facer nada e vai autorizar esa obra, para que quere reunirse co Muíño ca empresa que vai a facer esa obra? Eu creo que estades un pouco... Bueno, este tema xa se comentou un pouco no punto anterior, pero creo que estades un pouco... tendes o tiro un pouco descentrado por onde van os asuntos. O Concello non ten que autorizar expresamente a obra. O Concello, no momento que lle chega a documentación relativa a todo o expediente, se o expediente está completo e ten todos os informes e ten toda a documentación con arreglo a que di a legislación no caso das licencias, o Concello de Ribadumia, nin o alcalde, nin o equipo de goberno pode denegar unha licencia se cumple coa legislación. Por que nos reunimos co Muíño? Creo que é evidente, creo que é máis que evidente o interés que temos por reunirnos co Muíño, antes o dixo David, é unha das principales entidades deportivas que se podría ver afectado por este proxecto, e entendemos que claro que é importante reunirnos con eles. Aquí xa empeza, bueno, por que non se reuniu co Muíño e coa empresa cando o proxecto estaba en exposición pública? Por que o Concello de Ribadumia non presentou ningunha alegación a este proxecto? Por que non se reuniu con outras partes afectadas, como os propietarios de terreos desas zonas, os colectivos de pescadores, os colectivos ecoloxistas? Xa está un pouco, creo que, explicado. Seguinte punto, dado que o proxecto é o mesmo que o do ano 2016 en absolutamente todos os aspectos, se naquel momento non cumplía co pexón e non se podían autorizar, por que agora sí se poden autorizar? No tocante á normativa sectorial que pode afectar a este proxecto e que regula, por tanto, a autorización para executar este proxecto e o seu a licencia, entendemos que é algo meramente técnico. Ningún político, creo que dos que estamos aquí sentados, teñamos posiblemente coñecementos nin competencias para decilo. Co cal, non entendo moi ben que este tipo de preguntas así máis técnicas veñan dirixidas a nós, pero aínda así, eu que me esforzo por saber un pouco como van a lei e como poden afectar os proxectos, e así te invito tamén a ti que o fagas, resulta un pouco atrevido que desde o teu descoñecemento, se non o sabes, polo menos pregunta, pero a normativa referida á posible autorización para este proxecto mudou desde o ano 2016, en concreto no que afecta á lei de solo, e, por tanto, non... como que cambia en que suelos se aplica o pexón e non. Ca lei do solo, o suelo rústico non se aplica o pexón, aplícase a lei do solo de Galicia. E se non o crees, te invito a que o consultes cos técnicos que consideres. Como fixen eu e como facemos cada vez que facemos unha exposición con certo peso e con certos argumentos. Por que David Castro non trae a plena moción que dende Somos Ribadumia presentamos sobre esta cuestión e se compromete públicamente a manter a posición de 2016 de evitar que esta obra perxudicial para Ribadumia, para a veciñanza que ten fincas na zona, para o Club Náutico Muíño, para a Playa Fluvial e Cabanelas, para a senda fluvial que percorre este tramo do río Umia, que é o maior atractivo turístico do noso concello. Está claro que este proxecto ten que pasar as autorizacións sectoriais, en este caso de Aguas de Galicia, que teñen que acompañar unha serie de informes, que serán os que decidan se se cumple a normativa ou se non se cumple, a nivel paisaxista, a nivel inundacións e a outros niveles. Non somos os políticos os que decidimos se os proxectos cumplen ou non cumplen. O pasado 31 de agosto a prensa publicaba unhas declaracións de David Castro onde aseguraba que hai que buscar unha solución aos problemas de transporte público no Salnés. Estas declaracións son coincidentes co expresado días antes por Somos Ribadumia. A pregunta é a seguinte. Se como é evidente o PP de Ribadumia e Somos Ribadumia están de acordo neste tema, por que David Castro non trae a moción que presentamos dende Somos Ribadumia ao pleno co obxectivo de lograr o voto unánime da corporación? Creo que aquí vos confundides un pouco. David Castro nesas declaracións fixo esas declaracións como presidente da Mancomunidade do Salnés. Non fixo unhas declaracións como alcalde presidente do Concello de Ribadumia. Entonces, ao mellor no momento que as faga, será de recibo este punto.
Remataron as preguntas, eu só quería facer un pequeno, non sei se rogo, pero agradecería, na medida do posible, que evidentemente a legislación o ampara e as preguntas para responder no pleno se poden presentar con unha antelación de 24 horas, agradecería que as preguntas, o sea, non foran unha batería de preguntas sin fin, porque detrás de cada resposta que intento dar da forma máis correcta e con arreglo a normativa e detallada, lévame tempo preparala. Ou lévanos tempo preparala. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, pois nada, damos por rematado esta sesión ordinaria.